Hoxe tivemos unha comisión municipal na cal se falou dos aparcadoiros soterrados, esa proposta que ademais nós dentro do BNG vimos exixindo dende hai tempo de que é necesario modificar as prazas que agora mesmo hai nos aparcadoiros soterrados porque os vehículos non collen. E a proposta que se leva barallando dende hai tempo é modificar os espacios entre columnas que agora ocupan 3 prazas polo de 2 prazas. Así a todo, hoxe tivemos unha información sorprendente, non? E vamos a representar aquí. Agora mesmo o espacio, se esta é unha columna, esta é outra que hai aquí, aquí temos un espacio dividido en 3 prazas de 2,10 cada unha, que sumado no seu conxunto, pois nos forman un espacio de 6,30 metros. Ben, o que agora nos ven de anunciar o goberno municipal nesta comisión que tivemos hoxe é que se van facer 2 prazas de 2,50. Ante isto, pois o que nos queda é que van sobrar 0,65 aquí e 0,65 aquí. Eu mesmo pois preguntei que se iba a facer con ese espacio sobrante, ante o cal pois tivemos que ver con sorpresa que realmente non sabían, ni sequera contaban con que puidese quedar un espacio, non. Nós, pois agora mesmo, o que queremos facer dentro do BNG é facer pois propostas e preguntas para saber que pensa facer o goberno municipal a este respecto e propostas como poida ser, pois, por exemplo, pois utilizalo pois para un aparcadoiro de vehículos a 2 rodas ou que podan ser pois espacios dedicados a aparcadoiros pois para vehículos conducidos por persoas con algún tipo de discapacidade, porque o máis lóxico pois agora mesmo, en todo caso, será facer 2 prazas de 3,15 que non deixar pois estes espacios de 0,65 que non van servir absolutamente para nada.